Ao redor dun cento de pais, xunto con persoal docente, concentrouse esta mañá nun dos patios do colexio para protestar contra a decisión de Educación de suprimir 2 aulas de educación infantil para o vindeiro curso. Dende a AMPA do centro e tamén dende a dirección entenden que a medida supón un novo recorte, ao verse reducido de 5 a 3 o número de aulas, o que segundo eles conlevará a unha masificación do alumnado que non están dispostos a consentir. A día de onte topámonos coa sorpresa de que ian a recortar 2 das 5 aulas de infantil dentro do centro, o que supón unha masificación dentro das aulas, e dende logo nos non estamos dispostos a aceptar ou a permitir non topamos ademais unha xustificación a ese recorte. Pasan de ter 5 a ser 3, cunha máis pequena de 15, pero que ten 2 nenos a maiores con necesidades especiais, requiren moita necesidade, moita cuidado continuado, e despois quedarían 2 con 23 e con 24, é dicir, supera o ratio dos 20, que xa son moitos para unha educación infantil, canto máis se estamos falando de máis de 20, non? Non solamente supón unha perda e unha masificación, senón unha perda na atención do alumnado, porque eses alumnos que teñen necesidades educativas non van a recibir a atención que merecen e que despois van a arrastrar consecuentemente pois as seguintes etapas tanto de primaria como de secundaria cando sexa o momento. Pero consideramos que a etapa de infantil é a base para poder traballar todas as deficiencias que o alumnado teña para que alcance as súas capacidades da mellor maneira, favorecéndolle a través do profesorado, que son, ao final e ao cabo, son os profesionais que atenden día a día estes nenos. Tanto a AMPA como a dirección do centro confían nun cambio de postura da Consellería. Polo de agora xa pediron unha reunión con representantes do goberno municipal, na busca de apoios na súa loita. E están á espera de manter tamén unha xuntanza co xefe territorial de Educación, Indalecio Cabana. De non obter unha resposta favorable, non descartan emprender outro tipo de medidas de protesta.